Roberto! Que pasa? Que pasa? Roberto! Que? O mundo foi a merda! O alcohol é agora ilegal. Como? E as drogas tamén. Pero non era xa. Sí, pero agora tos camellos a proíben. Pero, entón... Toda culpa miña, Roberto. Dende que perdín a miña Batmansión, xa non hai ningún lugar no mundo onde a xente se senta libre para poder beber, drogarse e follar. Pero iso que ten que ver con... Os nazis, Roberto, os nazis! Toda culpa deles! Dende que mentre estábamos aquí en Latinoamérica, apoderáronse do planeta. Co novo reinado de Hitler II, ninguén pode beber, nin fumar, nin tomar drogas, nin follar na rúa, nin comer carne. Todos temos que estar limpos. Pero iso é horrible! Xa o sei. E que vamos facer? Que vamos facer, Batverga? Só hai unha forma de impedilo. Como? Recuperando a miña Batmansión. Pero eso non o tiña o home das gafas de sol. A iso non hai nada que facerlle. Entón que? Hai que impedir que a perda no primeiro lugar. Roberto, tens que viaxar ao pasado. Ai, o meu pic... Merda! Pero, Batverga, como vamos facer para viaxar no tempo? Non era imposible? Nada imposible. Se o faz posible. Mira, Alfredo, traio. Aquí ten, señor. Gracias. Tras moitas investigacións, creei un líquido capacidade para viaxar no tempo. Eu chamo poción para viaxar no tempo. E como controla onde teño que ir, Batverga? Co poder da mente, Roberto, co poder da mente. E onde teño que ir? Aonde comezou todo, ás festas patronais de Gotham. Un ano atrás. Imposible. Xa te dixen que é posible. Tens que atoparme ali e impedir que aposte a mansión. Escoitas? Claro, Batverga. Porque teño orellas. Perfecto. Unha cousa máis. Cando vayas ali, non podes interactuar con ninguén. Non sabemos que consecuencias poderías ter. Que podería pasar? Acabo de decir que non o sei. Veña, non hai tempo que perder. Batverga, que faz? É a única forma de que funcione. O que? A poción. Toma. Por suposto a poción é unha mezcla do meu vexo, diversas drogas dentro del e, por suposto, o meu semen. Meu Deus! Agora, Roberto, concéntrate. Festas patronais de Gotham. Hai un ano, moita xente bebendo. Alguna follando. Apostas. Eso todo. Das drogas. Perfecto. Fun demasiado ao pasado. Estou nos anos 60. A miña única opción é atopar a Batverga e que me dé do seu mexo e do seu semen para poder volver ao futuro. Está ali! Batverga, necesito a túa axuda! Que? Demasiadas drogas. Batverga? Mamá? Mais que xeras, porco. Verga, querido, tes máis drogas? Miña nai era sexy? Necesito tirarme a miña nai enda que vai en contra do código homosexual dos superheróis. Que dixera Batverga? Oh, sí, foder. Chúpame, filho de puta, me cago en ti. Iso é, se tan só tivera polla. Un momento, se viaxo ao pasado e impido que Batverga me corte a polla, poderei follarme a miña nai. Iso é. Volvendo un momento. Sabíao.
Toma isto, cortapollas! Listo. Agora só teño que viaxar ao pasado e follarme a miña nai. Sabíao! Hola, guapa. Adivina que ten de novo un lápiz para cravar na túa goma. Ña, non vou recordar mañá. Bueno, entón... No, é verdade. Se mato a Batverga, nunca podería haber viaxado ao pasado. E por que mellor non chupas... Necesito chupar. Pásame por xuntarme con calqueira. Hola, nena. Perfecto. Agora só teño que... Non, se o faz desapareceremos. Como? Con el morto non saberemos como viaxar no tempo. Certo, grazas. A ti, casa de sapa... Se non cometo ese erro, nunca poderei viaxar ao pasado para impedilo. Bueno, supoño que en vez de matarlo, cortarei a él. Non, se o faz desapareceremos. Outra vez? Sí. Entón que? Xa sei, podería... Merda! Xa sei. Viaxaría ao futuro onde poden facer que te medre apoio de novo. Outro Robergo? Pero que? Se todo saiu ben, estarei no futuro. Perfecto. Pode que me pasar. Alto aí. Quen es ti? Hola, Robergo. Eu son Hitler VII. Estábamos te esperando. A min? Como? Quedándonos aquí quietos. E como se vides que iba a estar aquí? Díxonolo un pasariño. Iso non é un paxaro, é o misteriosamente atractivo home das gafas de sol. Estas! Como sabías que iba a estar aquí? Porque eu... Perdón. Porque eu... Non pode ser. Sí pode ser. Non. Sí. Non. Que sí, Cona. Non interrompas, Hitler VII. Como dis? Como puido pasar? Eu nunca serei ti. Seralo cando teñas estas. Como é iso posible? Aquí no futuro hai cura para todo. Sabíao. O día no que te corras será o día no que por fin pases diso a isto. Imposible. Batverga díxome que ele era o único que podía correrse. Mentiuche! Calqueira pode correrse. Non! Quieto! Xa sei o que vai facer. Como? Porque... Espera, non estiveches atento á conversación? Quen es ti? Finalmente, aquí está. Só espero que os esqueletes teñen un pouco de semen en mexo aínda. Oh, merda, teño que ir a pola cura. Xa está. Agora desenterrar. Que lle deparará a Robergo no futuro? 956? Oh, Deus meu! Vellos aliados, con novos estilos. Ok. Más ou menos por aquí está o clítoris. Alguna pregunta? Quen es ti? Non me tengo para explicacións, teño que lamerte as bolas. É onde Robergo... onde está? A mí non me mires. Foi o mellor polvo da miña vida. E o primeiro. O meu tamén foi... Non! Que fixen! Sí. Hola, estas. Todo termina en la vida y hoy nuestro amor se acabó. Que nuestro amor se acabó.